Non hai nada repartido dun xeito máis equitativo que a razón. Todo o mundo está convencido de ter suficiente. René Descartes, filósofo e matemático francés. Os ordenadores son cada vez menos un aparello que temos na casa e máis algo que acontece en internet. A meirande parte dos servizos informáticos que utilizamos xa están na rede. Agora o que precisamos non é un computador moi potente, senón unha boa conexión a internet. Pero onde están todos eses datos que millóns de usuarios guardamos en correos electrónicos ou, por exemplo, fotos e ficheiros cos que traballamos na rede? Que pasa con eles? Hoxe, en Conexións, pescudámolo. Conversando con Javier González, director da área de redes e aplicacións de Gradiant. Xurxo Mariño vai nos amosar como o cerebro tamén traballa dun xeito distribuído. Moncho Núñez, director do Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, conta como funcionan os discos de memoria. Coñeceremos a opinión de Huicho sobre o cloud computing. E, ademais, a protección da nosa información na rede e a computación ecolóxica. Hoxe en día é imposible protexer algo na rede, porque cada vez que sae un tipo de cifrado novo, calquera cousa de seguridade que pode ser algorítmica ou de calquera outro xeito, sempre hai xente que son os hackers que a van desprotexer moi temprano en 24 horas ou como moito en 2 días. Bueno, supoño que nunca están suficientemente protegidos, pero dentro do que cabe están máis ou menos bastante inaccesibles. Depende, hai veces que en algún sitio sí, pero que en outros que como non teñas cuidado ca privacidade, por exemplo, como nas redes sociales, poden saber absolutamente todo buscando no Google, sábese absolutamente todo. Cando facemos un ingreso dos nosos cartos nun banco, estes non se depositan físicamente nunha oficina. Os usuarios non necesitamos saber nada de contabilidade nin do funcionamento interno bancario. O que nos interesa é que poidamos retirar os nosos aforros en calquera momento e lugar do mundo. Onde haxa un caixeiro, ali estará o noso diñeiro. Cos nosos datos acontece algo semellante. Os deseñadores dos mini portátiles, eses computadores baratos e de baixo consumo concibidos inicialmente para o terceiro mundo, decatáronse de que o único programa que necesitaban para funcionar era un navegador web. O resto está na rede. A cloud computing ou computación na nube non é un xogo de nenos. Este novo concepto permítelles ás empresas externalizar as súas necesidades informáticas. Técnicos, servidores, licenzas, actualizacións... As empresas virtualizan estes servizos a través de distribuidores que achegan os seus grandes centros de cálculo e as súas aplicacións para traballar en liña, pagando polo seu uso. Espérase que nuns 3 anos o 80% dos directores executivos empreguen tecnoloxías cloud. Javier González Castaño é director da área de redes e aplicacións de Gradiant, o Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia, situado en Vigo. Doutor enxeñeiro en telecomunicación, en 2000 foi profesor invitado no Departamento de Ciencias da Computación da Universidade de Wisconsin-Madison, un dos 10 máis importantes dos Estados Unidos. Desde 2008 é catedrático do Departamento de Enxeñería Telemática da Universidade de Vigo. Ao longo da súa traxectoria publicou máis de 50 artigos científicos, obtivo 3 patentes españolas, unha nos Estados Unidos e outra en Europa. Cando alguén anda despistado, dicimos que está nas nubes. Javier, parece que o futuro tamén da rede está aí, nas nubes. Que é a cloud computing ou a computación na nube? Pois é unha nova forma de executar programas na rede na que os usuarios acceden de ordenadores moi sinxelos. En realidade, os programas execútanse noutros ordenadores que están en algún outro lugar da rede. De feito, cada vez que o usuario se conecta, o programa pode executarse nun ordenador distinto. É o modelo que seguen, por exemplo, as aplicacións de escritorio de Google, como Google Docs ou Google Mail. Neste caso, o usuario sempre accede aos mesmos datos dende o seu ordenador, pero en realidade os programas execútanse en ordenadores que forman parte de granxas, están en contenedores, en lugares desérticos, típicamente en Estados Unidos e en outros países. A ver, para ter claro, Internet, a nube, como se relacionan? É o mesmo, non é o mesmo? Hasta que punto podemos diferencialos?
Pois son distintos, como ben dis, pero a computación na nube non podería existir sen internet, que é a rede que conecta os ordenadores dos usuarios cos ordenadores que executan os programas. Sen embargo, cando xa tiñamos internet, todavía non existía a computación na nube. É dicir, o que define a computación na nube é a computación, a necesidade de executar programas. Dende hai xa 11 anos, máis ou menos milleiros de persoas particulares utilizan os seus ordenadores para analizar os sinais de radio que nos chegan do espazo. O chamado programa SETI at Home anda na procura de vida intelixente máis alá da Terra, no universo. Proxectos como este teñen algo que ver coa computación na nube? Pois están relacionados porque algunhas tecnoloxías son comuns, pero en realidade son cousas distintas. Nese caso o que temos é algunha esencia científica que necesita executar un programa moi complexo e o executa nos ordenadores dos usuarios. En realidade o executa distribuindo nos salvapantallas dos usuarios. É dicir, que en certo sentido é o revés do que ocorre na computación da nube. Unha fonte de inspiración para os investigadores en computación é o noso propio cerebro. Xurxo Mariño, explícanos onde xorden os conceptos. Cada un de nós ten dentro do cráneo unha máquina de computar extremadamente potente, o encéfalo. Está formado por case 100.000 millóns de neuronas e, cando se acende, orixina a consciencia, a imaginación e a poesía. Como se organizan todas estas neuronas? Ao longo do século pasado comezamos a ter unha idea máis ou menos clara da estrutura e da función do encéfalo. Nun primeiro momento parecía claro que as distintas funcións mentais estaban localizadas en zonas específicas, como se o encéfalo fose un armario cheo de caixóns. Segundo isto, se por exemplo perdemos nun accidente un destes caixóns, unha parte do tecido cerebral, tamén perderíamos as funcións relacionadas con ese anaco de cerebro. Isto é certo só en parte. As distintas rexións do encéfalo encárganse de funcións máis ou menos específicas, pero todas as partes están interconectadas e, ademais, a estrutura neuronal é moi plástica, pode modificarse ao longo do tempo. Por tanto, a organización da función cerebral é máis difusa do que se creía inicialmente. Para moitos procesos, o encéfalo fai o que se chama unha computación distribuída. Para representar algo, utiliza moitas neuronas localizadas en sitios distintos. Isto é bo, porque fai que o sistema sexa máis robusto e, aínda que pareza mentira, máis preciso. Por exemplo, o concepto plátano non está localizado nun caixón, nunha parte concreta do encéfalo. Cando pensamos nun plátano, actívanse milleiros de neuronas en moitas zonas. Unhas encárganse da estrutura, outras encárganse da forma, outras encárganse da cor, do sabor. Moitas destas características están tamén pola súa banda representadas por grupos de neuronas grandes. Algunha destas células pode morrer ou funcionar mal, e aínda así seguiremos eternamente o concepto de plátano, xa que é o resultado dunha computación distribuída. Isto é o que se chama un bo traballo en equipo. O noso cerebro é maravilloso e probablemente estemos a empregar aplicacións da nube sen decatármonos, non? Pero que aplicacións cotiás están baseadas na computación distribuída, Javier? Típicamente son programas de procesado de textos ou manipulación de imaxes ou de correo electrónico. Esos son os primeiros programas que están adaptándose ben á computación na nube. Cales son as ventaxes? Hai varias ventaxes moi importantes. Unha é que ao estar os programas executándose en ordenadores remotos, o ordenador do usuario pasa a ser algo moi simple, como un terminal telefónico. É dicir que se estropea o ordenador do usuario, se reemplaza, o usuario pode seguir traballando inmediatamente a partir do punto no que estaba. Outra vantaxe é que o usuario tampouco ten que preocuparse da instalación e mantemento dos programas, ou al menos dos programas máis importantes, porque tamén é o proveedor de servicio de computación na nube quen se encarga do mantemento. E unha terceira ventaxa bastante importante tamén é que podese acceder dende calquer ordenador ou incluso dende un terminal móvil, por exemplo. Desde calquera ordenador, independentemente do sistema operativo que teña e desde calquera lugar do mundo. Sí, exactamente. É unha gran vantaxe, desde logo. De calquer ordenador, quer dicir que pode ser
calquer ordenador e calquer sistema operativo. Que estamos a facer en Galicia nesta área e quen son os protagonistas desta revolución aquí? Pois hai bastante xente que está participando, podemos dicir, dende xente que está interesada en ofertar recursos de computación, ou sea, ordenadores, como o Centro de Supercomputación de Galicia, xente que está solucionando os problemas, moitos problemas se quedan por resolver para que a computación da nube sexa unha realidade para os usuarios normais e as empresas, como por exemplo o Centro Tecnolóxico das Telecomunicacións de Galicia, o que eu pertezo. E tamén hai empresas grandes e pequenas que están a facer cousas moi interesantes. Por exemplo, unha das empresas máis importantes das telecomunicacións de Europa, que é Indra, ten unha sede bastante importante en Galicia. E tamén están traballando en solucionar os problemas da computación da nube de cara ás empresas. Bueno, para ser pioneiros en tecnoloxía está claro que hai que pensar en clave de futuro. Na vanguarda da telecomunicación en Galicia atópase Gradiant. Pode a tecnoloxía axudar a detectar obxetos sospeitosos abandonados nun aeroporto e ao mesmo tempo garantir a privacidade das persoas que son gravadas polas cámaras de seguridade. Desde Vigo, en Gradiant, traballan para dar respostas ás novas necesidades que xorden na sociedade da información. Pois a nosa misión é facer da avanzadiña para as empresas de Galicia, para que traballan nas tecnoloxías de información e as comunicacións, facendo ese traballo que as empresas co día a día non poden facer, e ir por diante examinando as tecnoloxías que en algúns casos terán éxito, en algúns fracasos, pero que as empresas non poden abordar co día a día. Unha das saídas deste proxecto é conseguir unha interacción máis efectista co usuario, non? Que está diante da pantalla. Entón, por exemplo, o que está a facer nesta aplicación, a aplicación o que segue os diferentes trazos faciais, os ollos, as cellas, a boca, o contorno facial, e deste feito pois consíguese o que comentei, unha interacción moito máis efectista co usuario. Gradiant é un centro tecnolóxico novo en moitos sentidos. Novo pola baixa media de idade dos seus 30 enxeñeiros en telecomunicacións, porque se creou hai apenas 2 anos e xa mobiliza case 3 millóns de euros en recursos, e, sobre todo, novo polas ideas que del xorden. Pois o que temos aquí diante é unha demo dun proxecto do que se trata é de ensinarlle ao ordenador a través dunha webcam a aprender se o que está vendo é un home, unha muller e a idade desta persoa. Non? Por exemplo, aquí agora mesmo está dicindo que ten diante un home e que é adulto. Unha das aplicacións inmediatas deste proxecto, por exemplo, sería a publicidade interactiva. Os anuncios poderían saber se o que teñen diante precisamente un home, unha muller ou o seu rango de idade e adaptarse pois aos gustos e as necesidades deste segmento da poboación. E a segunda aplicación pois sería a protección da privacidade das persoas. Por exemplo, os nenos que pasen diante das cámaras de videovixiancia poderíase borrar as súas caras pois para que os vixiantes de seguridade, por exemplo, non teñan acceso á identidade destes nenos. Este proxecto é un complemento para un navegador que permite aos usuarios de Google Docs ter unha capa de seguridade adicional nos seus datos. Cando o complemento está activado, o usuario pode traballar de forma normal cos seus documentos. Sen embargo, os datos que realmente se están enviando ao servidor estarían cifrados. O procesado cifrado de datos é unha tecnoloxía que posibilita que os nosos datos privados, xa sexan a nosa secuencia de ADN ou, por exemplo, unha folla de Excel coa que queramos traballar en Google Docs ou nun servicio remoto, como, por exemplo, un servicio de diagnóstico de enfermidades xenéticas, pois estean en todo momento cifradas, en todo momento protegidas. Eses sinais nunca se van a desvelar, nunca se van a descifrar e, polo tanto, ninguén os vai coñecer, ninguén vai ter acceso a eles, salvo nós mesmos. A nosa privacidade non se vai ver comprometida en ningún momento porque eses datos se van a poder procesar directamente no dominio cifrado. A Xunta de Galicia, as 3 universidades e 11 empresas de tecnoloxías da información e da comunicación conforman o Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións Gradiant. Pois dentro desa labor de avanzadiña que estamos a facer, pois traballamos en temas como a transmisión de datos a través de liñas de cabo, a transmisión de datos en liñas inalámbricas, radio cognitiva, que é unha técnica nova que se está a traballar agora,
redes de ordenadores e protocolos avanzados, en fin, todo aquilo que para nós supón o futuro e para as empresas tamén. Perdéronse para sempre e non volverán. As palabras dos libros únicos das bibliotecas incendiadas ou ametralladas. Os sons das linguas que viron morrer todos os seus falantes. Ou o xenoma dos seres vivos que o home eliminou da face da terra. A historia amósanos que a información concentrada corre o risco de desaparecer. Sabías que os libros impresos hai 2 séculos se conservan 10 veces máis tempo que a maioría dos libros editados hoxe en día? Isto é un disco duro. Hai 25 anos aquí podíamos acumular 40 megas de información. Hoxe parecenos pouco, porque realmente iso equivale a 10 cancións en MP3. E hoxe tamén podemos almacenar moitísima máis información noutro disco duro, pero moito máis pequeno. Aquí cabe 1 terabyte, 25.000 veces máis información que no outro. Para podela ler, temos que dispoñer dun aparello que fai xirar o disco a 7.200 revolucións por minuto, que ten un lector, unha cabeza lectora como esta, e que é gobernada por un circuito impreso que está na parte de atrás do dispositivo. E así son por dentro os discos que manexamos hoxe en día. Hai quen alerta dos riscos de ter os nosos datos, Javier, dispersos na rede, non? Supoño que un dos principais retos nisto da computación da nube é precisamente a privacidade e a seguridade. Sí, son grandes retos pendentes para que a computación da nube sexa unha realidade total. Ademais, é moi fácil de entender, porque se o usuario quere executar un programa que en realidade se executa nun ordenador remoto, os seus datos están disponibles nese ordenador remoto, os datos están expostos a quen ao proveedor de computación da nube, quen realmente ten eses ordenadores. Tamén hai outro problema moi importante relacionado con este tema, que é máis ben de tipo legal. Se o usuario está nun país e o proveedor dos ordenadores que sirven para executar os programas están noutro país, que leis de datos se aplican? Pois nas primeiras etapas da computación da nube, realmente os usuarios tendían a firmar acordos de uso sen prestar moita atención a este tipo de cuestións. Aceptamos e non lemos todo. E realmente atopáronse con que en algúns casos as leis dos países nos que se executaban os programas eran menos restrictivas ou os protexían peor que as leis dos seus propio país. Precisamente en Gradian vos estades traballando na procura de ferramentas que protexan o usuario de posibles abusos por partes das empresas que xestionan a información. Que se está a facer? Porque ademais creo que neste momento non hai moita solución así visible, non? Nós temos un proxecto há varios anos, un proxecto de investigación chamado Safe Cloud, que é un proxecto financiado pola Xunta de Galicia. En ese proxecto, por exemplo, traballamos en solucións para que un usuario que utiliza programas de correo electrónico pensados para a computación na nube poida encriptar os seus datos de forma que os ordenadores remotos, aunque poidan manexar os correos electrónicos, envíalos, non poidan ver os datos de forma transparente ao usuario. Tamén traballamos en tecnoloxías máis avanzadas que permitirán que os ordenadores que executan os programas podan realizar cálculos sen saber cales son os datos cos que están operando, que tampouco coñezan o resultado, pero que poidan realizar os cálculos. Isto é posible. Parece ciencia ficción. En Conexións, a voz dos internautas, Guicho, quen ten a súa propia visión da nube. A pesar de ser un dos campos de informática dos que máis se está a falar nos últimos tempos, a computación na nube é, curiosamente, unha especie de volta atrás aos seus orixes. Será como computación na rede moi xeral, non sei.
Non sei, pode ir por aí, pero non sei con seguridade. Fai 50 anos, os ordenadores eran uns aparellos tan caros e complicados que era impensable ter un enriba de cada mesa. O que facían os usuarios de entonces era utilizar o sistema de tempo compartido mediante o uso de terminales tontas que lle enviaban os traballos a un ordenador central que os procesaba para enviar os datos de volta. Estaría máis seguro se eu tivese no meu ordenador non estivese por aí, porque no meu ordenador, bueno, se teño eu, ninguén vai entrar. A computación na nube parecese moito a aquel sistema no senso de que non son os ordenadores dos usuarios os que procesan a información, senón os que están na nube, ainda que calquera dos ordenadores que se utilizan hoxe en día é moito máis potente que os que se utilizaban fai 50 anos mediante a computación a tempo compartido. Outra das vantaxes de utilizar a nube é que as empresas non necesitan facer grandes inversións na informática e a cambio poden obter servizos e prestacións moito máis aló do que poderían pagar de outro xeito. Ainda que, eso sí, hai un risco que é o de utilizar todos estes servizos baixo unhas condicións de uso que poden non ser as máis aceitadas. Te que registrar nunha página te poñen unhas condicións que son así de grandes e ti o único que queres é descargarte un programa, non mirar as condicións. Eu teño a costume de instalar software libre e normalmente veñe cunhas condicións bastante pouco restrictivas. O que a información e servizos residen na nube ten unha interesante dimensión adicional, que é a de que é relativamente sinxelo compartilos para montar mashups, que son servizos montados a partir de outros, de tal xeito que moitas veces se les dan funcións e capacidades que os seus propios creadores non se estarían pasado xa máis pola cabeza. Facer unha pescuda en internet é un acto cotián da maioría da poboación. Emitir CO2 contaminante á atmósfera é tamén o día a día da nosa sociedade. Unha busca en Google ocasiona 0,2 gramos de dióxido de carbono. O problema é que esta operación se repite diariamente 4.000 millóns de veces. É dicir, os centros de cálculo de Google orixinan 800 toneladas de CO2 ao día. Os ordenadores para facer o seu traballo consumen enerxía eléctrica, sexa porque un está facendo un cálculo ou ben porque está facendo unha búsqueda en Google. O Google ao final ten ordenadores para facer esas consultas. Resulta que canto máis corre o ordenador, máis consumo eléctrico ten, con o cual o problema é máis importante. Por exemplo, no CESGA temos esta máquina tan grande que simplemente é para que no caso de que a corrente eléctrica da compañía desaparece, nos somos capaces de ser autónomos con este equipo. O Centro de Supercomputación de Galicia é unha infraestructura de excelencia ao servizo da comunidade investigadora galega e mundial. No CESGA realízanse cálculos intensivos, desde para fabricar novos coches ata para a investigación en física de partículas. O Green Computing refírese ao tema de que os ordenadores precisan recursos enerxéticos para o seu funcionamento, tanto na parte dos materiais que se empregan para facelos, como no seu consumo eléctrico que están durante o seu funcionamento. O supercomputador Finisterrae é o buque insignia do CESGA. Os responsables desta institución traballan por optimizar enerxéticamente esta máquina de 33 toneladas de peso. Unha das medidas que tomamos aquí no CESGA é que os ordenadores dispónse en o que se chaman pasillos fríos e quentes, de xeito que ti o que tes é que darlle un aire frío na entrada aos ordenadores e os ordenadores encárganse de quentalo, e o que se trata de optimizar é que o aire quente que é botado pola parte de atrás dos ordenadores non volva á parte de entrada. Entón, o que fixemos foron uns compartimentos que impiden que o aire mezclese, entón o sistema de climatización non intenta enfriar aire que xa foi enfriado. O sistema de refrigeración do CESGA está baseado en dúas plantas refriadoras que o que fan é producir auga fría. Entón, estas plantas teñen unha serie de medidas de aforro enerxético, como poden ser o que se chama free cooling, que quere decir que a veces as condicións exteriores permiten que o enfriamento prodúzase de xeito gratuito. Outra das características que teñen é que a veces non é suficiente que as condicións exteriores, entón o que se fai, teñen uns compresores que fan un traballo para enfriar a auga, o propio traballo xenera un calor, e este calor utilízase na calefacción do centro. Estas investigacións en eficiencia enerxética son moi útiles para o deseño do novo edificio que acollerá dentro duns anos o Centro de Supercomputación de Galicia.
Vemos a computación na nube un fenómeno imparable, pero Javier, cara onde nos leva todo isto? Pois nos leva a un mundo no que os usuarios non se terán que preocupar nunca máis polo mantemento dos seus ordenadores ou o mantemento dos seus programas. Cando se estropeen os ordenadores ou os programas, simplemente haberá que cambiar o que é o terminal físico por un ordenador novo e todo volverá a funcionar no punto. Iso quere decir que se acabaron as copias de seguridade, que un non perderá os programas que ten no ordenador ni nada, porque xa non estarán aí, entón. Exactamente. Todo iso o manexará a nube, precisamente. Unha idea moi importante da computación da nube é que o usuario solamente terá que pagar polo que use nun momento determinado. Os programas que use ou o cómputo que use nun momento determinado. Iso chamase pago por uso. Está presente en todos os niveis da computación na nube. Bueno, está claro que polo horizonte do ceo informático asuman novas nubes. Esperemos que chova a gusto de todos. Vémonos no próximo programa.